Ribeira celebrou esta fin de semana a segunda edición da Festa do Chopo Saleiro, unha cita gastronómica e solidaria que volveu a reunir a centos de persoas. O aroma a croquetas, empanadas e arroz con chopo encheu esta fin de semana a Rúa do Sal de Ribeira na segunda edición do Chopo Saleiro. Baixo unha carpa instalada no malecón preparáronse 250 croquetas, 13 paelleiras e 20 empanadas elaboradas con preto de 140 kilos de chopo, cedidos gratuitamente pola lonxa e a Confraría de Ribeira. Creo que esta segunda edición do Chopo Saleiro, celebrado o pasado sábado, pois temos que calificar como moi exitosa. A verdade é que creo que o que foi pois esa parte de degustación do produto, un produto que estaba exquisito, desa empanada, esas croquetas que duraron moi pouco tempo, ese arroz con chopo na súa tinta, pois desde logo fixeron as delicias, non, de todos os asistentes. Dende o Concello destacan que resultou ser unha edición moi exitosa, onde un dos produtos estrela do municipio foi exaltado cunha gran resposta veciñal. Valoración por parte de todos os locais hosteleiros da Rúa do Sal, pero tamén pois da contorna, pois foi unha valoración moi positiva. Creo que é unha fusión de cultura, de turismo e tamén, como non, da promoción do noso produto local, un produto de alto valor e de alta calidade, un produto dos que máis se comercializan na lonxa de Ribeira e que, polo tanto, tamén, tanto a propia lonxa como a Cofradía de Pescadores, pois tamén puideron comprobar como se puxo en valor e como se disfrutou por parte pois, de todos os asistentes e de todos os comensales. As racións que se venderon a 5 euros tiveron un carácter solidario. A recadación irá destinada ao Club de Remo de Ribeira, a Asociación Ela Galicia e a Asociación Cultural e Recreativa Rúa do Sal. A degustación estivo ademais amenizada pola música de Chiña e reuniu a representantes da Confraría, da Lonxa e da Corporación Municipal. E que ademais pois, acompañaron a esas actuacións de Chiña pola mañán, de La Gramola pola tarde, e pois ese gran estreo non, do Camiño do Amor que tivo pois, lugar na noite do sábado e que foi tamén pois, un absoluto éxito. Non? A cita consolídase así como unha proposta para poñer en valor un dos produtos do mar con maior presenza no porto ribeirense.